pouco, cuáles serían os objetivos para esta campaña? Esta campaña temos objetivos de entrar no Parlamento. Eu creo que polos votos que tuvemos das municipais estamos en perfectas condicións para ter 2 diputados da provincia da Coruña e un na provincia de Lugo e, polo tanto, ser chave no goberno, no próximo goberno da Xunta. É un pouco así, é moi breve, podería resumir o seu ideario desta campaña, os coñecidos 10 puntos. O máis importante é, primeiro, un presuposto ríxido e austero. Se acabou de tirar cartos polo vertedereiro de todos os cartos de todos os galegos, en derroches, en luxos, etc., mentras cerca do 80% da xente que necesita axuda non se lle dá, e non se cumpre a lei de dependencia ou non se crea un metro cuadrado de chan industrial. O segundo é crear empleo inmediatamente, e empleo que se pode crear solo pasando esa cantidad que se poda forrar, que calculo en 600 millóns de euros, a crear empleo de asistencia social. Solo con que se empecen a cuidar máis de 40.000 personas que están demandando, fíxate o empleo que se pode crear. O tercer punto é acabar coa red de caciquismo e amiguismo político que existe en Galicia. Non hai dereito que se repartan miles de millóns de euros a dedo cada vez que chega un conselleiro a un pobo. Parece que chega Papá Noel e non hai un proxecto de saneamento para Galicia, non hai un proxecto de residencias para a terceira edad, non hai un proxecto de centros de saúde, solo é subvención e amiguismo. Terceira fundamental é poñer ese diñeiro en circunstancias activas normales de que todos teñamos dereito a ter as mesmas oportunidades dentro do que son os cartos públicos. E non creo que o mellor descoñecemento que ten a xente un pouco fora de municipios como Narón pode ser un hándicap para esta campaña? Claro que un hándicap, e non vamos a nadar contra a corriente, estamos acostumbrados a facelo, hemos transformado un concello de 60 km cuadrados no faro da comarca de Ferrolterra e un dos faros industriales e de empleo de Galicia. Tamén non nos facían caso, nos puxeron zancadillas, e eu quero que voz a voz, muller a muller, home a home, empresario a empresario, esta mancha de aceite, este color novo que vai coller verde Galicia, eu creo que estamos conseguindo.